agora xa hai tempo que non veño por aquí, antes viña moito, Pois teño agora 81, 50 anos ou 51, imagínate ti, cando viñeron perfurar aí. Miña nai morreu nos 75, e acórdame que xa perfuraran aí, porque xa cando estaba sobre terra, o día que estaba sobre terra viñeron uns pagares, eso, pero non volveron. E aquel día nos atendemos, vamos a atender ese día, na marchada, bueno, pero non volveron, pero a min acorda todo eso, que foi no hai 51 anos, así, xa pillaron a perfuración. Perfuraron un montón de sitios, daquela a perfuración pagabanche, se eran de coelitos ou pinos ou che facían, eso pagabanche máis. Era con idea de vir. O que pasa que lle salía moi fondo, a 500 metros. E foi o modo que daquelas non se atreveron. A ver, ao perfuraren, puñaronlle un tubo, a 500 metros, puñaronlle un tubo e viña para arriba. Pero agora, como anduvera aquí, o tractor, xa me acordou que estaba toda... Do máis, se tuvera unha facha, aí buscaba a goma. Despois puñáronos unhas gomas, para dejar o prado con estado. Ali, os das perfuracións. Porque non querían pagar nada por el, por o prado. O prado quedou sen auga. É de Ormarín. Pero regaba un pouquiño aquí para baixo, pero para arriba non chegaba a goma. Este non son deles primeiro. Onde van traballar agora, o sea, onde din que van traballar, que a mellor que hai no das curvas de Santo Mil, aí en Pablo. Este é un sondeo máis grande que hai nesta mina. 1300 metros. Aí queren ir esta 1000 metros aberta. E a partir dos 1000, subterránea. Cobre é dunha pureza extraordinaria. Víase en tubos, cando os traes, e a polos nas caixas, e depois botan un pouco de agua e se ve o sobrador. Non é pirita, vese cobre puro. En 1967, Río Tinto, a empresa mineira, recibe a concesión de explotación da mina e no 1973 empezase a traballar nos terrenos na mina a ceo aberto. Bota ata 15 anos de actividade, ata que o precio do cobre se desploma e a explotación queda en completo abandono. Despois de anos de inactividade, a Xunta aínda así siga sen reclamar unha restauración medioambiental, nin revocar a autorización de explotación, co cal a concesión non caduca, e máis tarde continúan a facerse sondaxes por outras empresas que amosan interés en retomar a actividade. No 2012, por exemplo, a empresa canadense Lundin Mining, e máis tarde, no 2015 aproximadamente, é cando recibimos a chegada de Atalaya Mining, que é a empresa que posteriormente presentou o proxecto. En total se poden calcular alrededor de 1000 sondaxes, das cales moitas non se coñece autorización de ningún tipo, a pesar de ser realizadas en propiedades, en parcelas privadas, particulares, dos cales os propietarios non tiñan ningún tipo de coñecemento e a quen lle ocasionaron moitos danos medioambientales, como contaminación da zona sondada ou mesmo desaparición de fontes e manantiais e acuíferos da zona. Había na Serra, había no Carrascal, había nas Miuteiras, había no Chal do Batán. E había, alá enriba no Sobreiro, se chama, e había en Rubillón. Minas é só unha. O que pasa é que é un filón que ven de sur a norte ou de norte a sur, como queiras. E son igual na Acevedo que en Rubillón, que en Taboazas, que en Doade, que en Presqueiras. E onde se explotou máis foi acá, que se chama o Sobreiro, aí indo pola carretera hacia Portela da Cruz. Eu a mina, xa cando nacín, xa andaban as minas, porque foi despois da posguerra, houbo moita necesidade, moita fame. Sacaban o metal, porque Franco mandaba a Hitler para Alemania, para a guerra. O fuerte era o estaño, non había outro. Metal aquí, non máis, chamábamoslle metal, non? Pero agora toparon o litio e ainda van máis abaixo. O pesadelo comezou a principios do ano 2000, 2002, por aí, que activaron o que é o permiso de investigación, que é o paso previo para poder abrir unha mina. Despois eso venderonlle a unha empresa que se chama Solid Mines, que era canadiense. Solid Mines empezou a facer sondaxes, estudiar o terreo e presentou un borrador de proxecto no ano 2013. Este primeiro proxecto
digamos, non quedou en nada. A empresa no 2015 vendeu o que é o permiso de investigación. A que comprou foi a Sanca, que é a actual promotora do proxecto de minería. Nun principio tamén fixo máis sondaxes e presentou un proxecto no ano 2018. No 2018 que pretendía explotar era todo o permiso de investigación, que abrangue 11 km, desde Presqueiras en Forcarei hasta Taboazas en Concello de Avión. Pretendía explotar estaño, tántalo e rubidio. Nos enterámonos no 2020, alarmados de tamén que a Xunta decidira tramitar o proxecto sin avaliación de impacto ambiental, é dicir, que un proxecto desta envergadura, porque o proxecto prácticamente é similar ao actual, e houve a sorte de que a Conferencia Geográfica nese momento fixe un informe desfavorable, coa mobilización que houve social e alarma, pois ao final o proxecto e a Xunta non lle deu autorización para facer ese proxecto no ano 2020. A empresa deronlle unha prórroga de 3 anos de permiso de investigación do 22 hasta o 25, e no 25 pois, presentou o proxecto que estamos agora encima. Pretende explotar fundamentalmente litio, solo aquí na zona central de Doade, divide o permiso de investigación fraccionan varios cachos para un pouco minimizar, aínda que a intención deles o proxecto explotalo completamente. Agora, digamos, que só fan a parte inicial central en Doade, e a de Presqueiras e a de Taboazas en Avión, pois deixan para sucesivas fases, non? Pois xa no siglo XIX xa hai constancia de que se estaba explotando o estaño, seguramente xa se había explotado moito antes. E no siglo XIX incluso pois hai constancia en algún documento de que algunha vez a actividade mineira se paralizou por oposición popular dos veciños e veciñas. E logo pois o boom máis grande xa foi no siglo XX, coa explotación seguíase explotando o estaño e co wolfram vinculado á Segunda Guerra Mundial. O noso pueblo foi todo un pozo de minas. As primeiras que traballaron por aí todas foron de estaño. E despois isto era de wolfram, chamamos os lemeiros. Bueno, nos lemeiros montaron o lavadero. E as minas estaban arriba no terreno, chamamos o Carballo. Empezou aquí no chamamos o Alto do Carballo. Aí foi onde empezou a mina. Un tal Cerezales foi o que descubriu a mina aí no alto, para a flor de terra. Aí estaba o wolfram e a flor de terra. Aí sacaron, non sei, o que quixeron. Pois foi cando xa viñeron os outros, xa empezaron a romper por todos os sitios, aí fixeron un desastre. E entón, xa se nota ben, ali o fundido de Carballo, sabes como está aquilo. Pois iso xa está medio relleno do que a xente vai tirando de escombro para ali. Había unha aquí na Xeria, outra na Furafoles, outra máis arriba que chamaban a Tosca, e a mina dos lameiros, que era que daba o wolfram. E había un montón de minas, pero a que máis produciu foi esta daqui. Chegou a producir, según decíamos que traballábamos, a 10.000 kilos de wolframio diarios, que era unha barbaridade. Eso era un... As outras producían estaño, bastante estaño, pero claro, menos cantidad. Pagábase máis, o estaño pagábase máis, pero moita menos cantidad. Estamos abaixo das minas de San Fins, no que é o río, no embalse este que fixeron para contención de materiales sólidos, de area e daquilo. Está a escombrera aí un pouco máis para arriba. A comporta está aí, máis ou menos ao medio dos muros, aproximadamente. E despois ese é o que se ve aí é un pequeno muro que tiña para arriba para aclarar, aliviaba por ali, por aquela que se ve como ali como a porta. Pero claro, agora está o que é o muro, o dique en sí está todo aclarado de area, está todo cheo de area. Claro, dende que houve a mina, que antes non había mina, non se estaba o río moi limpiño, viñan a auga limpiña, pero así que houve a mineral, porque o acordo mineral tiña, que tería 7 anos ou 8. Bueno, foron todos, meus pais era zapateiro e deixou os zapatos e foi para o que. Pero o río veñaba o doada, aquela agua toda perdida. E aquelas tormentas de agua, cando chovía moito,
os Os embalses ríos se estaban bordaban, cheos, non? e o río Se bordaban, se guarda. nunca había agua polo río. E viña a área toda E iba por baixo. polas fincas A área abaixo. da areia, da mina. Home, cando viña da mina, si, agora non ven tanto, pero cando a miña enchese todo de areia, había que limpalas. E esses de baixo non digo máis, non digo, este noso ainda non tanto, pero invece cando traballaba a mina, botaba encheo de postes e depois viña a encherse tres areia todo por aí abaixo. Entón había que limpar todo isso, senón non se moía. Nós chamamos o río da Braña. Isto aquí eran todo brañas e prados, agora isto é todo un desastre. Pois antes da mina para aí había fincas, estaba traballado, labradío, por aí, ademais ese terreno era moi bo terreno, de primeiro a puñeron e había, bueno, uns grelos daban aí, que nós temos aí unha finca, e viñas aí e a xente vendía, entendes, levaba, e agora, xa ves, por aí puñeron arbolitos, todo eso e todo abandonado, porque con estas aujiñas o río era máis grande, máis ancho, e agora está nada, chegaba hasta aquí, bueno, non. Antes non saltaba eu e agora son bella e salto o río, xa me contará. Transparente como era, que vías as pedriñas aí, as erviñas que tiñas, todo eso, unha maravilla. E as troitas que había, porque claro, non estaba así. Tiña ervitas aí por abaixo, as troitas metíanse, eu po vimbio, a enredar con elas. Hai agua que levan por proceso, esa está contaminada. E aí regábase que a agua que iba á presa, e que esas cubas e veña. Chegaba auga nas pistas cando chovía, pois quedaba todo escarallado. Recórdame no ano 75, chovera tanto, que había 1 metro de auga nos bancos onde se traballaba. Había os pichados, pero cando se había un camión cargado podía isto. A auga, esa podía para o río. Entón xa tiña un cabo cerca, a limpaba casualmente. Hai unha rampa ainda que de cemento. Cal para o río. Pero, bueno, o río estaba mellor que hoxe, de todas formas. Hoxe, Moi bo color ainda o ten, non sei. Pois esas pedras estaban che blanquiñas, blanquearon de todo, E os prados non se podían sacar, que non daban erva. Blanqueábachos, os prados blanqueábamos. E paseábamos o carro polo río, por acolá. Sí, porque era llano, pasábamos as vacas, pasábamos nós por el, metíamos no brao, metíamos no río, e bebíamos no río, de agora. Pois claro que se contaminaría, ainda non se sabía, pero esa escombrera grande que saeu aí onde hai as chimineas para baixo, esa está a escombrera á vista, aí hai contaminación, aí va para a agua. Os ríos perdidos, non o deixaban na agua para os campos, todo arruinado. Pois viña a agua sucia de lavar, para sacar o metal. A sucia era negra e outra era media blanca, depende como fosse. Os animales non había que buscar e a ver onde había para que pudesen beber. Como facían? Bueno, cando era cara a noite, cando saían de traballar, se era no brao, ás 6 ou ás 7 xa saían de traballar. E cando era no inverno hasta a noite. E había que esperar aí no monte cando se fosen para que os por bebesen. Estaba a agua limpa, senón non bebían. De inverno aquí chove moito, deixaba toda a porquería e arruinaban os campos. Viña os arroios e viña toda a porquería. Despois había que andar co cesto e unha galleta para limpar. Os veciños, se protestaban porque, ademais, como querían regar os prados, ou queríamos, con esa mesma agua que eles facían lavados, e os prados están para baixo e a mina está para arriba, porque arriba da mina non hai prados de monte, cos dueños, pero ese non está a erva como están os prados para as vacas. Entonces enchían o prado de arroio. O arroio é o que sai coa terra máis coa agua do lavadeiro. E vai para o regueiro e ti colle a agua do regueiro e pumba, vai para o campo.
é tapacherva o arroio. E xa había minas máis arriba que lle tornaban a agua para os campos. E o Ribeirao, que era dai de Doade, e aquel non lle tuvo medo aos mineiros. El loitou sempre contra os mineiros. Dicía, minas son pantominas, mineros pantomineros. Unhos van e outros volven, e os campos sempre foron regados. El iba a coller a agua que lle cortaba. Pero do outro lado, outra señora que era daqui, vendeu o campo. Firmou que a certo tempo volvía a ser para ela, pero que doulle area, que o lavaron todo, de que lle servía o campo. Era unha fonte moi boa que saía para ali, para os prados. E ao meter a galería fonda, cando anduveron na mina, colleron a vena, ala, veuse para ali. Agora se meten esa que vai toda aí por trás, que vai a 500 metros de profundidade, a agua baixanos toda. Quedamos sin agua. É de chiste. Desde que veu a mina, fastidiouse todo. Nin auga, mira que odio a eu, porque pasei nas, falando claro, putas, por culpa da minita. Ahora teño 4 peliños, pero antes tiña unhas melenazas largas e para lavarte non había auga, porque ademais nós xa tiñamos pozo e auga da traída, e a auga da traída viña ali por donde están as piscinas, ali un pouco adiante, chamabanlle a Fonte da Vella, que traíamos os veciños a auga dali. Veu a mina, fastidiosa a auga, pouco máis andan peleos, discusións con unhas, porque despois ao mellor pola noite botabache unha pingueiriña, decía mamá, bueno, pola mañán seguro que xa rechea e tal, ao mellor ibas pola mañán, pero iba un veciño, metía unha mangueira no teu depósito, sacaba po dela, estaba sin auga, e eu levaba así nunha cubiña, así nada e nada, para lavar os pelos, e tiñas que ir buscar auga porque non tiñamos auga. E a auga debía nacer por aquí, por estas penas. Nacía por aquí, mira o que hai agora. Pero botaba brao en inverno igual. Non apoucaban por no brao. Por secou redonda, ben a vez, ben menos bota. Foi o cando perforaron. E este ainda valía para as casas, porque collía, porque está no alto. E había muiños e todo por aí abaixo. Pero a de Ormarín se quedou todos nada. Foi chegar e non se puderon regar máis os prados, nin deron máis nada aos prados. E iso, daquela, notabas. Tiñas vacas, tiñas que mantelas. Na mina tamén teñen limpado algunha vez, cando vi aí dunha vez que lle reventaron o embalse aí, encheu hasta a carretera, todo de area. Pero o limpamos nós. Ali había 2 depósitos. Esos eran para a mina. Pero iso era a mina, O que recollía das areneras da mina, do que escorría cando viñan as cheas e tal, e iban parar ali, a eses sitios. Pero era un local grandísimo, E depois iso chegou un momento que casi botaba por fora, e colleron, pero xa foi anos, e reventaron, dicían eso. Despois non sei como foi iso, agora eu por ali non vou. A mina empeza a contaminar o río desde o seu funcionamento en 1897, entón para aplacar as denuncias por arrastres augas abaixo, incluindo un acordo que toma o pleno do Concello de Lousame en 1920, a empresa inglesa decide en 1928 construir unha presa de formigón no val do río Sanfins. Esta pequena presa colmátase ao pouco por todos os residuos que viñan das escombreiras e tupían os prados e muiños augas abaixo, co cal en 1939 decidese construir unha presa moito maior que hoxe é a que continúa tendo en vilo pois a toda a ría de Noia polo seu risco de falla catastrófica. O plan desta presa prevía que se baleirase cada 4 anos, só que co fin da Segunda Guerra Mundial deixa de facerse calquera mantemento. En 1960 colmátase o val, a presa rebenta e os residuos acumulados durante 20 anos procedentes da escombreira chegan ata a ría de Noia provocando unha gran contaminación. Es que dicían que se vale que se botaba muitísimo mineral, non? Moito wolfram e estaño. Entón, daqui, pois, daqui non dei de carta. Isto meteu un petardo e... O petardo, pero wolfram non había ni estaño. O que había foi a época de un pro río, mi madre. Ou ia sacar areia aí no río, mi mariña. Mira que se estragaron leiras, Leiras boas. Sí. E rebentou. É o que pasa, cando o coche vai velho, se non se repara, rebenta. Entendes? Como é o conto, é aí
todo era sacar wolfram para lle mandar alá para os girifaltes da Alemania. E de mirar as cousas, non. Tuvo que ser alrededor ou nos 59 ou nos 60. Porque había pouco, eu casei nos 61, e había pouco que reventara o embalse. E reventou en pleno, era en pleno día, non foi de noite. Porque estaba a miña señora a mover e tuvo que apurar o muiño, porque tiña unha canaleta por riba da porta, empezou a caer a auga, ela douse conta, entón xa non pude vir, xa o río viña, xa non podía atravesar, que había que atravesar polo río para vir para acá, que o muiño estaba do río para lá. Era unha balsa grande, que era onde se toda do lavadero paraba todo ali, todo fango, todo deso. A terra aproveitabas arriba porque era de mineral, e a mala quedaba na balsa. E rebentou a balsa porque non tiñan aberto o canal, estaba cerrado. E entonces cada paso iba collendo máis, hasta que ao fin rebentou e marchou todo por debaixo. Hasta pé, todo cheo de fango. Houve unha tormenta moi grande primeiro, sabe? A tormenta acabou de... Ella é como a baira, ao estar chea de fanguillo, pois había que abrirlle, para que limpara a auga outra vez toda. Porque a auga era achicada veces e veces, non sabe? E despois foi aquel día deulle para abrir a auga ao guardia que estaba de servicio, deulle para abrir a auga e foi aquela hora de chover, pero non pensou que non iba a vir tanta. E tanta veu que despois non paraba de chover e a baira non paraba de correr. E foi se vazando, hasta que se vazou de todo. Marcharan unhas 13 cabezas de gado, de ovellas. Sí? Colleu unas mismo no camiño a pasar, e marchou cas paredes e marchou todo. E as pedras fandas como aquelas. E por onde foi a agua, todo o que había alrededor do regato, que se chama o regato de Armigas, todo o que había dun lado do outro quedou inservible. Moitos anos. Recordome, meus pais tiñan un prago ali abaixo, nas lagas, e do medio para abaixo, estaba como esto, non daba nada. O fango que saliu, os restos que saliu, cubriron todo como se botaras unha capa de cemento. Hasta que o tempo aquelo foi marchando, e, bueno, despois sí, volveu. A zona que había aí do Riego, nas Valles, pasou exactamente igual. Non se podía regar, porque a auga viña cargada de restos que non se podía regar as plantas con el. O sea, eso foi un desastre ecológico, Naqueles tempos, pues, eu que sei, ni se sabía de ecología, ni se falaba de ecología, ni de medio ambiente, ni de nada disso. Pero agora daste conta, co paso do tempo, daste conta do que houve aí. Incluso inundou a parte das leiras da beira, que nos están abandonadas, están unhas matogueiras pola beira, se a que inundárase aquela, moitos se quedaron así. Colleu un capón de area, a parte da arena, viña mezclado, morrido, viña de todo. Todo que é o río da Mina, dice aí todo por aí abaixo. E abaixo nós tiñanos unha leira que non estaba na beira do río, e chegou a área a ela, e había... Un día non sabían a moriaza da areia que xuntaron... Puxa a mina e pois xente escar da areia, Si, xuntaron, sería os obreros da mina. Tiñan unha moriaza da areia que onde facía falta facer calquer obra na casa, ibas co carro, cargabas unha pouca área, ala. Entón, as fincas de aí de baixo, nós tamén tiñamos aí unha finca na beira do muiño, estrogou a área toda, estrogou as leiras todas, non daban nadiña. Limparon-na, pero moito ben non lle fixo, que quedou ainda moita área abaixo. Eu contaba que cando rompera aquelo, que pararan a mina toda e que foron buscar xente incluso. E enchían sacos de escombro e metíanos dentro para atravesar a comporta, o aliviadero aquel que tiña no fondo. É que meteron madeira e todo, cortamos madeira no monte e todo para trancarlo. E iso era un jefe que mandaba aí, un encargado que tiñan aí. Que despois viron que se desbordaba todo e puxeron a todo o mundo ali a traballar, a antullar o burato que tiña. O aliviadero aquel do fondo. Pero se marchara a área toda, se marchara todo. Deranlle un alto en riba,
porque a area invadira todo por aí abaixo, os peiráns dos ríos e todo, e máis por onde entraba agua para os prados e protestaban, os de Lousame, todo eso, por a beira do río. E iso era, por aí escapou a área toda. Depois o aliviadero que fixaron en riba, tiña un aliviadero que tamén escapou a área toda. Sempre escapou ao río. Agora ten unha parede dentro feita. Pero antes de facer esa parede, entullaron todo con sacos de escombro e madeira, e paus e ferros para aguantar a chea que tiña dentro. Da presa, mira, da presa é o asco máis grande que eu vi na miña vida. A presa esa, a presa de residuos, sempre perdeu. No outubro do 73, había un ingeniero que era máis burro que a mí ainda, resulta que botábase ella, por aí malona, botábase o barro. E digo eu, oye, a máquina está picada a lona, dixe, usted dedícase a estender. Había unha máquina, unha pata de cabra deses, con púas, e iba furando, por eso, onde vai que esa agua te podría dar nós. Tiñamos a asociación de veciños a xente, mío que vai ao cura, tal, o cura foi, saleu cun coche. A boca calada, acabou, mira, se o daba é así, o de antes é perdido. Joder, porque empezou a quitar uns panfletos, un dun presumido por unha costa con afumeando, e as aguas que non podían botarse aos prados, despois se podían botar aos prados as aguas, se podían dentro normal. Xuntaron os veciños e en protesta deso, puxeron uns fulanos, 3, dos que lle parecían eles mellores, e eses depois, resumidas cuentas, pois, eso quedaron as fincas aquelas, viñan os dueños e dixen, mira como está a miña leira, que capa de area ten, e bueno, pois isto vai a indemnizar e tal. Quedaron indemnizalo, pero allá moi buenas. Os señores dicen eso, que os fulanos que foran encargados desos, que foran a Coruña cando foi do aquel, allá moi buenas, se conoce que lle afrouxaron algo, morreu a cousa así hasta hoxe, pero eso foi unha porrada de anos. E despois o jefe da mina librou as fincas a xente que non denunciou, pero a xente denunciou porque encheuse as fincas todas de gravilla, e os que denunciaron non lle librou as fincas. Incluso hasta, según dixeron, que había obreros que traballaban na mina e tiñan fincas e denunciaron e que os botou fora da empresa. Papá non quería mina nin de coña, era veneno puro, decía él. E cando viñan para comprarlle as releiras, iban donde ao padriño, o sea, que temos as casas en frente, o irmão, e viñan donde a papá e decíanlle, pois te irmão xa nos vendeu, e dicíalle papá, pois a mí non me importa, porque eu non vos vendo. Iban donde ao padriño e contabanlle o mismo, pois te irmão vendeu, pois eu non. E se foron a expropiación, e non, por nada do mundo quería, ademais empleaban na mina. E eu dicía, papá xa era maior, porque papá casouse con 40 anos, xa tiña daquela 50 e pico, dabanlle traballo, e el que non... Que tiñas que vender, que senón que che roubaba. E meu pai non les quería vender, pero volvían mañán, e volvían pasada, e volvían para outro, como fan estes. E volvían hasta que vendían. Tiñan aí un delocho, que viña polas casas tamén. Entón, claro, algún interesaba. Nós tardamos moito en vender, tivemos que vender a forza, como vai ser aquí. E moito nos pagaron. Pagaban as máis que as van pagar este ano. Ou, bueno, este ano, cando veñan. Si é que veñen, ojalá non veñan, ojalá non vixamos. Que esas cartas non nos quero, Aunque me pagan o que queiran, non nos quero. Eu non sei, aí xa chaval. E chegou o tío Zendón, traía 2 señores. Antes sabía un nombre, pero agora non me acordo o nombre dele. E chegaron, buenos días, estades traballando aquí no maíz, non sei que. Sí. Ela que tran de novo. Pois teremos que vimos un dos tedes que lle queríamos que ten metal o campo lá embaixo, entrar nelo. E a miña tía agarrou a sacha e dixe, que vos mato coa sacha se me entrasen no campo. E o home dixo, señora, non se poña tan brava, non é para tanto. Si, por fin non entraron, porque nós tiñamos sabido, como nos dicía o tío Zendón, que non tiñan permiso
de facer as cousas. E ao non ter permiso de facer esas cousas, se un lle dicía por voluntad, bueno, pois faceo moi ben, pero ao dicerlle que non podían entrar. O noso monte está todo furado por atrás. Despois ainda viñan furtivos que nos roubaban nas nosas propiedades. Aí, levaban, porque había moito metal nun prado noso. Como non nos fixo mal? Que nin moito, non fixo mal. Fixo moitísimo mal. E a nós moito mal, porque nós tiñamos esas pradas que nos daban moita erva. Porque é o río que tanta troita. Algún enfermou e todo. Por iso, viñan aí as troitas e comían. Comían a mediodía. Daquela había moita fome. E daquela xa deberon buscando xente que non quería ir xente pai. Eso que pagaban é mellor que agora. Que lle van pagar agora, mellor, me parece. Pero daquela non iban, porque xa a mina non tiña boa zona daquela, xa. Que sei como hoxe, de cara non ven. Eu traballei case 15 anos, bueno, o que durou a mina. E daquela ibas do arado e xa, pois, ali parecía que eras o rei, non era nada, pero, bueno, se non entraba na empresa principal, entraba noutra empresa auxiliar, ao mellor. Porque viñan da Caldas, e viñan de, así todo collía un radio grande de xente. Nós éramos 300 fijos. E de contrato habría outros tantos. E foi unha riqueza naqueles tempos, os almares eran de todo. Aquí tiñan conomatos, aquí tiñan a ración do pan todos os días, aquí daban a ración tamén por a familiar. E puxéronos a luz eléctrica ao pueblo. Puxéronos o teléfono, naqueles tempos, o ano 35 tiñamos iso todo. A luz tiña na 4 ou 5 no pueblo, que eran os caciques deles e os amigos, e puxeron unha bombilla a cada un, porque tiñan un grupo aí grande que producía corriente para toda a mina e ainda lle daba a eles. Para unhas cousas foi boa e para outras foi mala. Pois para a xente que tiña que ganar o duro para poder comer. Foi mala para as terras que quedaron desgraciadas. Porque están furadas todas por debaixo e a que queira botar algún fruto non pode, porque non va. E traballaba día e noite. 3 relevos. De sol a sol. Iban de noite e viñan hasta que se puña o sol. Traballaban esclavizados de todo. Pero mulleres e chavalas novas e todo, a mina para ganar, que non había que comer. Traballaban mulleres como a homes igual. Metíanse abaixo a acabar como os homes. Despois lavando ali no lavadero que tiñan na agua, restillaban e quedaban ali o metal, sacaban e volvían a coller outro. As mulleres eran no lavadero, e os homens eran os que cavaban a terra, o barro, como lle queira chamar, era o barro. E traían para aquí, e botaban aquí, coa sacha ou máis co restrillo. Pois cando o que levabas como unha hora ou case 2 horas, era cando se lle rebeixaba para sacar o estaño, o algún. Era así, cada 2 horas se sacaba e arrumbábase por un lado. E cando era a noite, era cando se limpaba a comera de vida e se traía o bono para casa. E a contorna nosa viñan traballar para aquí para o noso pueblo. Viñan a mañá e marchaban á noite, e outros buscaban aquí unha casa para parar, e buscaban vivienda, pero non entraban a casa. Mira que vivían nas portas, un dojado, e dormían e todo. Non había casas. Ora que naqueles tempos fuimos a América, e o noso pueblo era como unha festa. Todos os domingos había festa. Ou geiteiro, ou pandeiradas, ou desas cousas todas. Este así, porque que pagaba a música éramos os dueños da mina. Porque moramos ali a festa, a beirar todos. As minas trouxeron, sí, algunhas cousas menos malas, pero outras malísimas, porque as minas houve moito ocio aquí, neste pueblo. Aquí había 5 ou 6 bares, estaba sempre cheo de xente. Todo o que ganaban iban a xogar, ao xogo, pasar, e ali se quedaba todo. A parte disso, pois, había tamén malos tratos os xogadores e as súas mulleres. Había ceberte, había mina tamén na galería. Había que era unha metida de pata ao non haber medios para
apuntalar. E aí morreu un señor, cavando nun burato, xe iba a fondo, veuselle unha ribada, e despois morreu outro, que aquel non conocín, un chaval dos 16 anos, que andaba na mina, tuvera o anai de solteira, e morreulle tamén. Cavaban fondo cando iban, e viñeste a ribada, e ali os atrapaba. Aí, pa os de doa, despois pa arriba no noso, houve outros dous. Traballabas nunhas condicións, digamos, infrahumanas. Non había seguridade, porque os pozos e as galerías ibas apuntalando con madeira, pero de vez en cuando a madeira rompía e viñas todo abaixo. Era moi arriesgado. Unha cousa é dicilo, e outra cousa é velo ali metido baixo a terra, entraba, pero non sabías se iba a salir. E que non, pero na mina abaixo das talleiras matouse un obrero, sí. Pois que estaban traballando e dispararon uns tiros e logo quedou, cando entraron, o terreno estaba caio agora un pouco, de un pouco, outro pouco, e cando caiu de repente para baixo xa apaña un. Estaban dos compañeros, pero un escapou porque senón tamén non mataba guerra. Acabábamos de barrenar e metíámonos abaixo, para ver se sabía o estaño. Eso cuadra non sabía nada, pero o fumo ainda estaba abaixo, e era o que respirabas. Fumo e mar, fumo daquilo. E a dinamite é moi criminal, preso. Se levaba uns aparatos na cara, a nariz, para non respirar aquel aire que había por dentro, que mellor disparabas, e aqueles gases atolondraban a un. Había que salir atufado de todo, que non te tiñas de pé. Eu estuve no frente, e no frente había moitísimo polo, claro, as perforadoras, pero conseguimos que lle puñesen agua a todas, para traballar con agua. Entón o polvo estaba reducido, non? Porque eu tiña unha máquina que non traballaba con moita presión de agua, para aquelas outras pequenas non. E cando che tocaba unha por cada lado estabas perdido. Vepes como estaban os pulmóns, que están sin eles. Eu non volvería a traballar nunha mina jamás. Todos que vi que morreron todos partidos a miga. Pero pois iso houve bastantes tamén, sí, porque claro, xa te digo, nas condicións en que se traballaba era propicio para eso. Non había nada. Naqueles tempos a seguridade social non é como hoxe. Naqueles tempos na mina mellor traballaban 50 personas, ou 100 as que fosen, e aseguraban 3 ou 4 pero sin nombre. Aseguraba 4 obreros. Entón, con esos 4 cubría os outros todos. Se eu tiña un accidente, pois como tú estabas asegurada, sin nombre, pois cubríame a min. Así pasou que agora cando a xente se jubilou e foi mirar o seu historial, pois non aparecía. Aparecían 4 ou 5, pero non é nada. Cando se topaban con rocas ou cosa por estilo, a persona que puña un cacho así de mecha o cartucho, e ele escapaba para fora e dicía, a mina, isto que vai haber tiro, non? E tal, a xente xa non se arrimaba, porque salían pedras ou salía terra, salía todo, non? Como decía, fuego, fuego, e gritaban, e a xente xa escapaba. E dicía 3 veces. E despois quedou unha que a pobre avisaba a cuñada e chamabanlle Felisa. E dicíalle ela, fuego Felisa, fuego 3 veces, porque as 3 veces xa saltaba o barreno. E despois quedoulle fuego Felisa. A señora, fuego Felisa. Pero avisaban, porque andaba a xente coas vacas, apañando na leña, e avisaban para que escapara a xente, que non estuvera cerca. Home, nós aquí estamos longe do mundo, que estamos a 3 kilómetros máis ou menos. Pero pasan uns 8 kilómetros, E había un bar ali cerca da mina, e se iba a avisar, recolle os vasos, aquilo digo che que había que agarrar as orellas, Porque con aqueles barrenos parecía a bomba atómica, non sei, cando vías as películas que salía así, salía cara e vías todo o polvo, eso, temblaba a casa, rompían cristales, a nos fendeu unha parede da casa.
Toda a noite as máquinas víalas ali. Vías a iluminación e sentías. Claro. Sentías como nada. E este ano, estas vanse sentir moito máis, E veñen máis cara aquí, cara ás casas. Porque ali daba a cibreiro. Pero iban máis cara lá, cara a cibreiro, non se vía tanto. Porque para aquí viñeron tirar a terra, os escombros. Non viñeron os barrenos. Cara onde ves ti as minas, tiraban os escombros. A nós compraron as leiras para tirar os escombros. Pechouse a mina cando se abreu, que se... Pois foi nos 60 que se abreu, que puderon ir as mulleres para a Alemania, Suíza e a emigración para a Europa. Acabouse a mina. Se emigraron as mulleres e ganaron máis que os homens. Non houve un muineiro que non deixara deudas no pueblo. As minas están abertas, non as taparon. Esas minas tiñan que estar tapadas. E varillas por a que estape o que sacou o estaño. Bueno, non lle dá o caldo para a lavadura. Son trincheras de burato moi grande, non? Caían os animales, ou aunque sea a xente, se descoidaba. Ainda houve algo así de se xuntar a xente e de tapar algo, pero non moito. Moito porque non había xente. Por certo, que se foron e deixaron o transformador posto e morreu un rapaciño de aí arriba. Vai mirar onde van os rapaces que poden ir ali e non se pode ir ali. E foi atrás deles, e que fixo? Dixo, aquí non se pode tocar, mira este cable, que ata punxa que estou electrocutado. Morreu electrocutado el con que tiría. El nacera no 46 e foi no 65. Como casi todas as actividades mineiras, as actuais e os do pasado, que non houve restauración. No momento no que as empresas se foron marchando, outras foron quebrando, deixaron todo abandonado tal cual estaba. É dicir, aquí quedaron minas a ceo aberto, unha delas era a Foca era unha mina a ceo aberto que mentre estuvo en explotación, pois bombeaban a auga, no momento que abandonan, fixose un charco artificial que está aí, que posteriormente pois era a zona de recreo de todo o concello, porque como non había outro sitio onde bañarse, pois eu creo que a maioría da xente da miña idade e máis maiores aprenderon a nadar na Foca. É dicir, se fora hoxe non se nos pasaría por a cabeza pois meternos ali, pero antes pois era o sitio que había. Comprometeu tamén moito a auga de estes tanto peces de cima como villas de ciervos, teñen que aproveitar a auga que sale das galerías das antiguas minas, porque non hai outras fontes de auga, e tamén a propia actividade mineira foi como desangrando o monte hacia o val, entonces, pois bueno, hai algúns sitios que para recuperar esa auga hai que botar mau de bombeo. Agora está cheo de árboles e frutores e toda a clase hai de... Si, despediron a xente, cerrou a mina, os amos desapareceron e cada un tuvo que marchar para a súa casa. Aquilo, en vez de restaurarlo, ainda foi a pior, que derrumbaron as casas todas que había, casas novas que daba pena velas. E ao marchar, aquilo quedou abandonado. Bueno, ainda está hoxe. As chamineas unhas derrumbadas, outras está feito un escándalo. Home, claro que hai que ter cuidado ao pasar por ali. O mellor baixas dunha para a outra e hai máis de 30 metros de fondo. Morreu o pueblo, morreu a mina. Non viñeron buscar nin a maquinaria, só roubaron os motores grandes. Os grupos, e o que arrancaba o lavadero inteiro chamaban o Rolso. E iso roubaron. Os arremás viñeron por aí e marcharon con eles para Bilbao. Só que viñeron o outro ano, viñeron con a máquina e atuíronas. Os pozos fondos atuíanos, tiña medo que caía algún animal elas. E foron-nos atuindo. Pero as galerías quedaron abertas. Algúnas taparon ya a porta. E logo, aí había dous pozos aí no alto que tiña 20 e tantos metros, 20 e tantos metros fondos. Estaban abertos, aí non había, ni nos cerraron, ni nos vallaron, ni nada. O que os conocía, pois, non se arrimaba, pero se alguén viña por aí de noite e non conocía o sitio, non o parecería mal, porque ali non iba a buscar nadie. Agora a prensa diz que non é de ninguén.
Agora a presa diz que non é que non a fixa a mina, que, ou sea, a mina beneficiouse dela, beneficiábase dela, pero diz que non era dela a presa. Porque agora lavanse as mans, ninguén quere saber nada. En 1987, a Fiscalía abre unha investigación contra a empresa por delitos contra o ambiente. Nesa causa, instruída no xulgado de Noia, hai un informe da Xunta de 1991 que indica que hai que valeirar todos eses residuos e leválos para un vertedorio de residuos industriais. Só que isto nunca se fai, non se fai nada para evitar a contaminación por eses residuos hasta o día de hoxe, que o río se é contaminado. No ano 2000, a empresa deixa de presentar os plans anuais de labores, o que debería levar á caducidade das concesións, só que a Xunta non fai nada. E no 2009, unha nova empresa presenta un plan de reapertura da mina. En este caso, a Xunta non só non lle exixe presentar un estudo de impacto ambiental, senón que permite que as presas que aparecían en toda a documentación hasta o ano 2000 desaparezan. De feito, unha enxeñeira da administración dixo nun informe que a presa maior fora construída para un muiño de millo e outro funcionario da administración dixo que fora construída como central hidroeléctrica. Non se ten en conta que esta mina está tan só 7 km augas arriba da ría de Noia e, de feito, o río Sanfins únese co Traba xusto na entrada da vila, co cal o percorrido é moi curto. A mí non me vale que me digan que bótase ao río, pero non vai afectar a ría. Eu, no mundo que vivo, todos os ríos chegan ao mar. E ese río desemboca aquí. Eu non o entendo. Eu, a miña embarcación, vas á consellería e preguntas de quen é aquel barco? É de tal señor. A miña nombre e apellidos, dirección, onde está o seu domicilio fiscal, e vanme ali á casa, e se fago calquera cousa que non debería facer, vanme á casa. Aí, polo visto, hai miles de metros cuadrados, hai unha empresa que factura millóns, e aí non se sabe de quen é nada. Eu sei cales son as miñas responsabilidades. A xente tense que dar conta que os metais pesados non son como unha toxina, que veñen e se van en días ou semanas. Se hai contaminación por metais pesados, pódese falar de pechar unha explotación por anos. Entonces, para nós é dicir, buscadevos a vida noutro lado que quedades sin sustento. Para miles de familias que vivimos desto. No 1998, a Xunta aproba un plan de restauración que consiste principalmente na plantación masiva de eucaliptos. Consecuencia deste proceso, a destrucción do castro da Copa, un castro que se ubicaba nos mesmos terreos, encarga tamén, no mesmo ano, un estudio hidrolóxico que demostra que as augas ácidas procedentes da drenaxe da mina non se supoñen un risco para o medio ambiente, sino tamén para a saúde das persoas. Sin embargo, nunca se chegan a tomar medidas con respecto ás ameazas e os avisos destes estudios. As balsas de lodo da mina rechéanse posteriormente con restos industriais de diversos tipos, como cinzas da fábrica de Ence, restos de construcción e demais materiais que fan que estas balsas rebosen, contaminando así pozos acuíferos e ríos da zona. Durante os últimos 40 anos aproximadamente, numerosas denuncias por parte da veciñanza e de outros colectivos rematan en expedientes sancionadores por parte de Augas de Galicia. Sen embargo, non se sabe moi ben por qué nunca se chegan a tomar medidas con respecto a esta situación. Despois aparecen os problemas dos cheiros, procedentes de todos os residuos orgánicos que se comezan a enterrar nos terreos da mina. En 2002, por exemplo, por un convenio entre a Xunta e a Universidade de Santiago, proposto por Felipe Macías, comezan a traerse toneladas de lodos orgánicos procedentes de depuradoras e similar, que se enterran nos terreos da mina coa promesa ou co obxectivo de restaurar as zonas, en especial os ríos, cousa que nunca sucede e só xera máis descontento entre a veciñanza. Todos os ríos da contorna están contaminados por filtraxe da balsa de Vieiro e da Corta de Bama. O río Portapego, onde nos encontramos agora mesmo, é un exemplo clarísimo, o río Brandelo, o río Lañas.
siguen en un estado de abandono e de contaminación constante e non reciben ningún tipo de actuación por parte nin da administración nin da propia empresa. Sabes como quedou todo perfeito. Isto un desastre, un puñetero desastre. Que eu, si non lo veo, non lo creo. Despois andan dicindo aí que restauraron, arreglaron. Non sei que arreglaron. Arreglaron os seus bolsillos, porque outra cousa non arreglaron. Despois de cobrar aínda aí os cartos para arreglar eso, non arreglaron nada. Aquí xa no ano 2014 se pedirá uns permisos de investigación, de unha empresa que a veciñanza non nos enteramos, é dicir, eses permisos concederonse, nós nin tan siquiera nos enteramos, non tuvemos nin posibilidade de alegar porque non o soupemos, nadie nos avisou. Enterámonos a raíz de que este ano, no mes de xuño, pois sale publicado no Diario Oficial de Galicia que se volven a pedir outros permisos de investigación para minería de litio, para recursos de tipo C. Están 3 zonas afectadas na comarca de Verín, pois o Concello de Oimbra, en Bousés, logo Laza, con Sarreaus, tamén sería outra, ou Ecualedro tamén, sería outra das zonas, e logo pois aquí, como supostamente en Vilar de Cervos xa se había concedido ese permiso de investigación que está caducado, pero a Consellería de Industria non o decretou caducado, entonces o que fixeron foi pedir un novo permiso bordeando o territorio que había collido ese permiso de 2014. Entonces, ese novo permiso, esa zona de investigación, atravesa plenamente o pueblo de Ceces de Cima e do Concello de Vilar de Bos colle hacia Vilarello da Cota. Implicaría, primeiro nos quedaríamos sin agua. Eso sería o primeiro. Porque as minas, por onde van, abren todo. E as aguas vanse filtrando hacia o sitio máis fondo. Entonces, a auga desaparecería. Quedaríamos sin agua. Sería un desastre, vamos. Eso sería o fin xa. A partir de aí xa non había nada. Os impactos que terían nas afeccións das augas, da xente, do ruido, das vibracións, as emisións de polvo, non sabemos tampouco que afeccións tería para a saúde, pero consideramos que serían moi perxudiciais. É unha mina subterránea, no proxecto está concebida así como no anterior, que chega hasta 300 metros de profundidade sobre o nivel do terreo, pero é imposible que todo o material que saquen que o poidan volver a meter. Nos consultamos expertos na materia e din que iso é imposible, entón nos consideramos que esa é a forma de obter os permisos de forma máis sinxela, pero unha vez que despois teñan a concesión, pois sería un paso moito máis sinxelo pois facer unha balsa en superficie con residuos tanto a planta como da propia mina, non? Agora mesmo serían unhas plataformas que se farían con residuos de mina pois para facer o que son as instalacións onde separan os minerais, onde trituran todo o mineral, as instalacións que necesitan para os traballadores, non? Augas de Galicia recoñeceu nun informe que se falla a presa maior o impacto ambiental sería elevado, pois estamos falando dunha presa de 14 metros de alto por 50 de comprimento, que está pechando un val, que neste momento é un embalse de lodos tóxicos a presión. Se rebenta esta presa, todos os residuos irían augas abaixo, arrasando con todo. Que isto continue pasando en pleno século XXI demostra que a minería está en mans completamente temerarias, as que non lle importan as consecuencias que un desastre en Sanfins tería para o ambiente e para millares de familias en toda a comarca. Sale moi barato contaminar e o que contamina non paga. É mellor marcharse de aquí porque unha mina de tantanio e litio e toda esa madre, ya me dirás. Pois sería unha segunda emigración, sería pois un abandono total. Sei que vai vir porque xa Bruselas interviene nese tema. Vemos unha gran manipulación nos medios de comunicación tradicionais fundamentalmente que din la mina de Doade aprobada, Europa aprueba a mina de Doade, cando simplemente a mina se non ten as autorizacións aquí en Galicia non significa nada o feito de que sea estratégico, non? A mina pode, a mina sostible lá, para eles, pero un pouco. Ese vai pillando mellor, e cando o cobro baixa, que vai chegar, onde vou baixar, queda abandonado como quando ves, as pedras á vista,
os buratos aí para tal e cual. As empresas mineras por onde van, abren e desterran e vanse e deixan todo así. Entendes? Non é dicir, bueno, ahora abro aquí esta mina, a mina acabou, volvo a cerrar. Non, elas marchan, se deixan todo. Entonces, eso sería, vamos, non sei, pero sería o fin da zona. Eu pensaba que non viñese, que os poucos días que nos quedan de vida, que nos deixasen estar como estamos. Eu non quero a mina. Despois de pasar xa o que pasamos coas minas, nin quero saber delas. É que nos quiten agua, acabou. Que nos contaminen, rematou. Fora a mina. Eu son contra a mina.